Crees que Insdega está ofrecendo un servicio de calidade nas instalacións do complexo municipal? En todas as cousas non. O que é a sala de máquinas está moi saturada e eu creo que os monitores non están á altura de a xente levantala cando ten que parar, cando fai entre series e series non se levantan, creo que eso que é un déficit, vaya. En general, eu estou bastante contenta con o gimnasio, a instalación en general. En algunhas cousas, por exemplo, nos vestuarios, as taquillas, así hai cousas que o sea, que lle falta, que deberían de invertir un pouco máis niso. Logo nas máquinas así, algunhas tamén son escasas, porque cando ven moita xente de golpe, a veces para facer calquer exercicio tes que esperar moitísimo tempo, porque ao mellor só hai unha máquina que traballe ese músculo. E ás veces, cando hai moita xente, é imposible facer nada. Atopas excesivos os prezos por utilizar estas instalacións, sabendo que son instalacións municipais? Un pouco elevados sí que son, pero tamén es verdad que hai que comentar que se incluyen clases como eso, pilates y etcétera. Por lo tanto, más o menos bien. Muy bien, es muy asequible para todo el público y sobre todo para gente que, por ejemplo, familias o parejas, está muy bien, sobre todo la cuota y todo. Sabendo que me contaches que les pagan solo ese aluguer polo instalación, pois considero que é bastante elevado, porque son 40 euros ao mes. Eu os precios vexos ben. ¿Consideras que el mantenimiento de las instalaciones y el material se está haciendo de una forma adecuada? Sí, bastante, todo está bastante pulcro, bastante limpio. Pois a verdad que iso non sabría como responder. A ver, sí que miro persoal de limpieza, pero igual ao mellor cando unha máquina se estropea sí que está varios días estropeada, ou a tapicería así está moito tempo estropeada ata que alguén pois arregla, entón igual neso sí que se podería mellorar. Bueno, seguramente que hai unhas cosas que sí que se pueden renovar, pero por ejemplo, donde yo entreno en la sala, pues, o sea, creo que los discos y todo está muy bien. Bueno, ahí la verdad que podría ser bastante mejorable, sobre todo la calidad,